Ela fixose coa cuarta proba do circuito de golf Barbanzarousa. Con esta proba, ponse punto final a tempada 2021. Finalizou a cuarta proba do circuito de golf Barbanza Rousa 2021 dedicado ao Concello de Ribeira. Daniel Varela, pertencente ao Concello de Rianxo, impuxose na categoría absoluta cun gran resultado de oito golpes por baixo do par do campo. O campeón en categoría Handicap cun magnífico resultado de 46 puntos foi desde Rianxo, Manuel Godón, En categoría senior, a campeoa con outro gran resultado de 44 puntos foi a santiagueza Victoria Martínez da Lama Noriega. Na categoría femenina, pertencente ao Concello de Muros, repetiu Victoria María Balayo con 44 puntos. En categoría junior, o campeón con 41 puntos foi o Jorge do Cabo do Concello de Rianxo.